Mas cose ben, o que pasa é que ten a tensión moi alta. Ten a tensión moi alta. A puntada moi pequecha. Será que? No, aí xa lle digo, vamos a dar ao contrario. Vamos a dar ao contrario. Sí, atención a eso. Ajá. Aí vai a puntada grande. Espera. Bueno, mira que vos traio. Unha pamela de papel que a poder poner na casa. Mira. Veño, traigo la enganchada con alfileres. Mira, antes de nada, Dime. dinos o teu nome, por favor. Ah, sí, sí. Chámome Sara. Vale. E é que nos ves a contar? Porque non o saben. Un pouquiño de costura. ¿Y vamos a coser? Bueno, si vos atrevedes, esto es un poquillo pequeña. Sí. Para con las uñas, pero bueno. Mira, enseño que facer tamén unhas floriñas de papel, de cociña. A ver, o que queirades. O que queirades. A ver, Yo tamén. las máquinas non se poden dar as nenas como a vos, porque ten unha agulla e pincha. Mira, a Nora regalille unha máquina de coser, da e cose, de verdad. Pero ten un protector aquí diante que lle evita que se fastidie un dedo. Claro. Porque se non pincha o dedo, e o dedo doi moito. Hola mía. Bueno, a ver, que queredes que vos enseñe a facer isto, por exemplo? Sí. Mira, isto podedes coser incluso á mano. Que pasada. Isto, por exemplo, é o papel así xa guisado, é moi fácil. Ves? O papel este son os que se usan para facer ramos de flores. Sí. Entón, como tiña na casa, dixen, vou a poñer, cosino por aquí, vedes, a máquina, unha costurilla, queda así. E isto, teño aquí un periódico tamén, e corta así un redondel, podémoslo cortar aquí, a ver, quen se atreva a fazer un redondel? Uns oitiños. Facemos así, así e así. E logo poñémoslo pola parte do revés. E facemos isto, mira que faz. E xa está a rosiña feita. Mira que fácil, é facilísimo. Pois aí aquí moldeando, canto máis grande sea o papel, máis grande xa a rosiña. Vale? Esta faise así. Vedes? Que bonita. Un poquinho a rosiña, non? A ver, quen se atreve a facer unha? Vale, a ver. Doblo o papel. Tes así cada man, ves? E ides apretando así, vale? Todos. Sí, sí. Mira, a pestañilla máis pequeniña. Mira, así pequeniña, mira conmigo. Ves? Fandes unha pestañilla. Así, apreta no borde. O importante é apretar no borde. Para logo despois. Así, vamos a dar. Mira, son todos iguales. Mira, ahora facemos así, un 8. Apreta. Mira, colles o borde e aprétalos para acá. Mirades todas. Mirade. O borde para acá. Así. ¿A qué lado? Para baixo, para baixo. Así. Hai que empezar aquí, que eres unha. Pequena. Porque canto máis pequeniño, mira que veches ali. Era, hai que apretarlo aquí, ven. Que chula. E logo vas facendo así. É pequeniña, pero se lo he hecho moi ben. Sí, mira, a ver, vamos a la mira. A ti tamén se che pode... Vamos a ganar aquí, porque non temos... Esa máquina non me atrevo. No, na miña máquina sí, pero nesta... Isto vai ser cosendo así a pouquinho a pouco, porque alrededor... Vamos a dar tipo ilván xa. Se non vai nos levar moito tempo, vale? E iso é para punto de cruz, o que lle gusta, pois... Mira, ahora eso vamos a poner aquí. Esa como xa está, esta como xa está preparada para este tamaño, porque ya está A ver, Ici, que guapa estás. Ai, mima os ollos, non ves? Saleu grande, saleu grande. Así vale para... Así. Ese é para a cabeza da profe. Saleu grande, pero bueno, esa grande se coloca nestas aquí las pequenas, sabes?
profe. Yo creo Un que es el lazo. tamaño de la profe. Esto ahora... Casi. Epa, Sí, sí. Sí, pero te lo pones así. esta ahora... Esta sí que rompe si se mete en la cabeza. Mirad qué bonito, ¿eh? ¡Hala! ¿Saben qué entra en la bici? Ahora entra. A ti no. A ver otra pequeña, esta pequeña. Esta pequeña. ¿Ves? ¡Ay, qué guapas! Eso no me cabe. Así. Fácil, esto es muy fácil. Mira que fácil. É máis fácil tendo unha experta. Bueno, podíase facer de outra forma, pero ao mellor podíase máis de facendo como unha cadeneta. Pero quase... Mira, de quen é esta letra? Quen A é? V de Valentina. Valentina, por exemplo, non está. Cal é? Ah, Valente. Bueno, que fíjate un batifondo. Pero bueno. A ver como arreglamos